Bugallido é o nome da parroquia de San Pedro de Bugallido. Curiosamente, hai outro máis San Pedro de Bugallido na zona de Negreira. Son os dous únicos topónimos que existen en Galicia. Existen outros como Bugallo, Bugalla ou Bugalleira, etc. Pero Bugallido prácticamente é único. É un nome derivado de Bugallo, co sufixo ido, que hai moitos, non? Piruído, etc. Este nome Bugallo é o que se chaman estes froitos grandes que teñen os carballos, que nós realmente aquí chamamos de cocos. Nunca oín o nome de bugallos, pero supoño que antigamente se chamaba así, ou posiblemente en algunha zona aínda se chame desa maneira. Bugallido, sobre todo, é interesante porque é unha parroquia grande, tamén porque ten unha serie de aldeas con nomes xermánicos, moitos deles únicos, como Firmistáns ou Quistiláns ou Framán, ou Brigada ou outro máis, pero, en fin, é interesante esta presenza do topónimo xa na antigüidade e estes nomes xermánicos, quer dicir que é un topónimo moi bello. O propio Bugallo é unha forma prerromana, e dai ven o nome de Bugallido. Isto está todo cambiado, porque cando era rapaz e cando era mocete era totalmente distinto. Aquí había leiras, había cortiñas, e había tamén unha zona nos Agriños onde o rego ancheaba tremendamente, e nós todas as tardes contra a noitiña traíamos as vacas a beber todos os días. Tamén pretiño estaba unha fonte preciosa que era a Fonte das Meigas, que era moi curioso. Chamábase a Fonte das Meigas porque, segundo a tradición, a noite de San Xoán viñan as meigas a lavarse, a bañarse na fonte. O curioso da fonte é, aparte disso das meigas, que é un conto, claro, que tiña unha peculiaridade, que no verán a auga saía moi fresca e no inverno saía un pouquiño así morniña. Entón, esa característica que tiña a fonte foi o que fixo que dixesen que era a das meigas. Cousa de meigas. Cousa de meigas, e por iso viñan as meigas aí a bañarse e a beber o día de San Xoán, a noite de San Xoán. Noutro sitio sería das Mouras, pero aquí é das meigas, máis fermoso. Das Mouras había unha pedra, a Pedra da Moura, preto da casa onde nacín eu, pero iso desapareceu porque había unha canteira e cando estiveron ali sacando pedra tiraron con todo, non? E levaron tamén a pedra que había ali. E habería unha lenda tamén, ou non? Había lenda, sí, dos mouros de sempre, non? A moura que sae a peitear os cabelos na mañá de San Xoán, non? Maravilloso.